Esta imaxe do 2019 tampouco se vai repetir este ano en Meis, aínda que ganas non faltan. Desta volta, Meus Viños rexurde dun xeito descafeinado para manter viva a súa esencia, mentres a Covid non permita grandes aglomeracións. O evento vai ser este vindeiro sábado. Nos o que nos gustaría é montar unha carpa enorme con todos os stands, como fixemos sempre, como se fixo o primeiro ano, que de verdade que foi unha festa que gustou moitísimo aquí no Concello e en toda a comarca, incluso en toda a provincia, non? Esperamos que para o vindeiro ano sí que xa podamos celebrar a festa con normalidade, con esas 5 adegas de Meis, cas grandes cooperativas que nos apoiaron e nos axudaron no primeiro ano. Polo de agora o Concello aposta por un evento simbólico que sirva tamén para promocionar os viños con orixe meisina. Decidimos facer algo simbólico. Pola mañán vai haber as actividades totalmente gratuitas nas adegas, ás 12 da mañán, casi todas, menos en algunha que empeza antes porque hai unha andaina, que xa está totalmente o aforo completo, e pola tarde, ás 8 da tarde, aquí vai haber un concerto de Los Taninos, que é un grupo de música liderado por Pepe Solla. O concerto servirá tamén para a posta en marcha do novo espazo cultural do Mercado de Abastos. Será un evento no que a música e o viño vayan da man. É unha cata musicada, se van a degustar 5 viños, vai haber un sumiller que explica as características do viño e vamos a degustalos con música. Puxemos en principio un aforo de 150 persoas que me comentan que xa está coberto. A ese acto asistirá tamén a presidenta da Deputación de Pontevedra, deputados provinciais e tamén representantes políticos doutros concellos da contorna. Non haberá, como hai 2 anos, brinde multitudinario, pero si moitas ganas de presumir do viño e da calidade das adegas meisinas.